Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda deste espazo das madrugadas corresponde a un dos puntais básicos do noso grupo cultural Nós, a xente do redor. Miguel Ángel Martínez Coello foi quen, hai pouco máis de 5 anos, de iniciar a creación deste magnífico proxecto, en íntima colaboración con Avelino Jácome Iglesias, que xunto con un entusiasta grupiño de escritores consolidados e outros que apenas facíamos os nosos piniños, conseguiron que a día de hoxe sexamos xa unha das realidades literarias consolidadas na nosa Galicia. Pois ben, Miguel Anxo, que non só é un pionero da cultura, senón que é un grande artista multidisciplinar, regálanos no número 20 da nosa revista un estudo sobre Jesús Ferro Couselo, do que leerei os primeiros parágrafos para que coa nosa revista nas mans disfrutedes ata o final do traballo do noso compañeiro Miguel Anxo. Xesús Ferro Couselo. Paréceme que aínda foi onte cando alguén, alá polos anos 60 do 1900, tiña algunha inquietude artística, recorría sempre a Xesús Ferro Couselo. Era o referente cultural dunha época repleta de censuras e dominada pola represión mediática do goberno de Francisco Franco. A súa herdanza revolucionaria estivo sempre cuestionada polo réxime. Era sobriño do sacerdote agrarista Xosé Couselo e no transcurso da Guerra Civil, que o sorprendeu en Madrid cando preparaba as oposicións ao corpo de arquiveiros, bibliotecarios e arqueólogos, traballou coa CNT e a Cruz Vermella, entre outras formando parte das milicias populares galegas da Fronte Popular. Dende 1941, xa ganada a súa praza como número 1 da súa promoción, iniciou un intenso e riguroso traballo sobre a historia de Ourense, creando o Arquivo Histórico Provincial. En 1942, con Vicente Risco e Florentino López Cuevillas, organiza un equipo de colaboradores do Museo Arqueolóxico Provincial. En 1951, instalou o Museo Arqueolóxico e o Arquivo Provincial no antigo Pazo Episcopal, e este mesmo ano ingresa na Real Academia Galega. En 1963, con Fernández del Riego e Manuel Gómez Román, apoia a iniciativa de instituír o día 17 de maio como Día das Letras Galegas. Foi presidente da Asociación Cultural Auriense e creou o Boletín Auriense en 1971. En 1972 recibiu a encomenda de Alfonso X o Sabio. En o ano 1996 dedicóuselle o Día das Letras Galegas. Queridos amigos, continuade ca lectura deste traballo do noso compañeiro Miguel Anxo ata o final. Grazas, Miguel Anxo.